Este vídeo foi elaborado co gallo do 50 aniversario das mobilizacións obreiras do ano 1972 en Ferrol e en Vigo. Precisamente polo acaecido en Ferrol, o día 10 de marzo é declarado oficialmente Día da Clase Obreira Galega. A partir dos testemunhos de persoas que viviron aqueles feitos, queremos contribuir ao seu coñecemento e difusión. Pretendemos facer memoria, crente e agradecida, de todos eses crucificados do movemento obreiro, de todas esas persoas ás que o seu compromiso os levou a soportar a represión da ditadura. A mellor homenaxe que lles podemos facer é transmitirlles que os valores que impulsaron a súa loita, liberdade, xustiza, solidariedade, seguen sendo motores de transformación social. Este vídeo céntrase na implicación que tiveron moitos cristiáns no movemento obreiro. Foron a encarnación dunha igrexa en saída, comprometida cos traballadores explotados, coherente co evanxeo na súa dimensión social e política. Sen a entrega desas persoas, nin Galicia nin a Igrexa Galega serían as mesmas. Nós non seríamos o que somos. E é no ano 1956, cando o Partido Comunista, despois de liquidar a guerrilla, despois de decidir paralizar a guerrilla, cando elabora unha nova línea política que é a conocida como política de reconciliación nacional. Era moi difícil dar ese paso porque era pasar da loita guerrilleira, da loita de minorías, á idea da loita de masas, da búsqueda de participación da maioría da sociedade española, pois a través do seu traballo, a través da súa empresa, a través de 1000 mecanismos, pero en todo caso xa non van a ser armados, van a ser, diríamos, de loita pacífica, pero de loita contra a dictadura, de reclamación das libertades democráticas. Que o réximen había implantado un chamado sindicato de empresarios e traballadores, que era o sindicato vertical, pero ese sindicato non tiña a posibilidad de representar os traballadores na negociación cos empresarios, porque a maioría dos traballadores vían no sindicato vertical un instrumento máis do fascismo español, e, por tanto, non había forma por aí. Por tanto, os empresarios non tiñen interlocutores. E saca adiante dúas leyes, que unha delas era a lei de convenios, quere decir, unha lei que permitía que os empresarios puderan discutir cos traballadores. Claro, o régimen quería que fora a través do sindicato vertical. E logo, lei de xurados. O sindicato vertical estaba na empresa, a través de delegados, pero necesitaban ter un órgano capaz de representar, teóricamente, aos traballadores. Entón, lei de convenios e lei de xurados supoñía un marco de negociación posible e supoñía diríamos, un instrumento no que puderan estar elegidos os traballadores. Durante un período, os traballadores boicotean eso, pero o Partido Comunista precisamente o que percibe que é posible chegar aos traballadores. Hasta ese momento nadie se colocaba ao frente se se utiliza o sindicato vertical nas súas convocatorias electorais. Entón, en España nacen as comisións obreiras, precisamente pola ausencia de representación do sindicato vertical, pola ausencia de representación dos traballadores reales e dos que padecían os problemas. Se eu teño un problema na miña empresa e nadie me representa, pois terei que encontrar a alguén que poida ir a ver ao jefe, ou os jefes, ou ao encargado, ou o que sea, para resolver o problema. Nos primeiros momentos, elixir sin votar, pero buscando as persoas que podían facer esa xestión, e unha vez feita a xestión, se acabou. Pero tamén o que percibeu, en este caso, a militancia comunista, era que eso que era coyuntural podía significar, se ao frente de esa representación iban persoas mínimamente sólidas e con capacidade para aguantar tamén todo tipo de presión, podía dar continuidade a esas comisións. Ou sea, que as comisións obreiras se inician como unha experiencia dos traballadores, sin a intervención de ninguna forza política, pois sí, de persoas que podían estar afiliadas, realmente quen lle dá cauce, quen de alguma maneira elabora a estrategia a seguir, é fundamentalmente os traballadores coa colaboración do Partido Comunista. Que un grupo de traballadores reclame incremento salarial ou reclame que lle reparen o cristal de unhas taquillas. Esa primeira parte pode encontrar solucións, pode recibir unha resposta positiva da empresa, pero pode recibir a negativa. Hai un momento en que a protesta vai adquirindo determinado nivel e entón, en un momento determinado, se pode chegar ao paro. A resposta do réximen ante o paro é represión. En ese desenrolo dialéctico, os traballadores van comprobando que o dereito de folga é unha necesidade, porque senón, cada vez que reclames, estás exposto a ser despedido, etc. Pero igualmente co resto dos dereitos fundamentais, dos dereitos democráticos. É dicir, que arranca, diríamos, coas cousas máis directas, máis inmediatas, pero vai crecendo a idea de que ten que haber cambios políticos que, senón,
todo iso que pode quedar limitado ou sencillamente desaparecer. E as comisións obreiras o que veñen é a situar tamén a unha serie de representantes diante dos traballadores, pero visibles, a luz do día. Digo, outra parte da estrategia en esa combinación entre o ilegal e o extralegal. Esa combinación permitía, por unha banda, non esconderse, estar diante dos traballadores, afrontar os problemas que viñeran, implicar os traballadores na defensa desos representantes. Pero, en paralelo, tamén a utilización de unha dimensión extralegal, non digo clandestina, pero extralegal, que de alguma maneira lle daba continuidade. É dicir, que as reunións máis importantes non se facían na vista da policía. Pero eso non quería decir que non se fixera ostentación da representación que cada unha desas persoas elegidas tuveran. Por tanto, a combinación entre o legal e o extralegal. As comisións obreiras nacen apoiado en sectores comunistas e en sectores cristiáns. De feito, conocín a varios dirigentes cristiáns precisamente cando íbamos de aquí a Madrid a reunirnos con eles. É dicir, que de alguma maneira esa experiencia que nace fundamentalmente a partir do Vaticano II é unha experiencia nova e unha experiencia ilusionante en España. A política de reconciliación nacional aí sí dou frutos, porque permiteu que xentes que tiñamos, que se nos había tratado casi como asesinos, podermos relacionarnos cos nosos compañeros de traballo que tiñan unha visión política distinta ou coincidente en algúns aspectos, pero que de alguma maneira nos estuveran enfrentados permanentemente. E a cúpula da Iglesia aquí xogou un papel clarísimo. É dicir, cuidado, el diablo, aí está. É dicir, que de alguma maneira a construción das comisións obreiras é o resultado de unha política chamada de reconciliación, de encontro, de colaboración entre xentes que tiñamos cousas en común, porque éramos traballadores, e nos xogábamos todos os días o pan das nosas familias, e nos xogábamos todos os días o traballo, e con persoas que, evidentemente, compartindo o mismo, tendo os mesmos problemas, pois hasta ese momento fora moi difícil ese entendimento. E eu creo que foi un paso importantísimo que contribueu a que Comisións Obreiras abría a brecha. E aquí dou un salto para ver un pouco a miña experiencia personal en esta comarca. E precisamente na Bazán. A empresa Bazán era unha das empresas máis activas de Galicia, vinculada á construción naval militar, con unha trayectoria de moitísimos anos, en determinados momentos foi militarizada. As súas plantillas eran xente con moita experiencia, cualificada profesionalmente, era xente con moito peso e moita influencia entre os compañeiros. A mí tocoume vivir esa experiencia a partir do ano 57, que entrei como aprendiz, e no ano 61 pasei a ser operario. O ano 66 se producen unhas eleccións do Sindicato Vertical, preparamos unha candidatura que vai a ser a candidatura de Comisións Obreiras e ganamos as eleccións. E é verdad que no que era a institución do xurado de empresa que presidía o director ou un delegado do director, entre enlaces e xurados tiñamos maioría. E aquilo nos permiteu empezar un proceso en varias direccións. A primeira, os problemas da Bazán son problemas de todos os traballadores da comarca. Calquer problema de un traballador da comarca debe ter o apoio dos traballadores da Bazán. É dicir, a idea da unidade máis alá do centro de traballo, a idea da unidade no entorno no que estás, cos teus compañeiros en diferentes empresas. E claro, que ao longo dos anos finais dos 60 e ao principio dos 70 se crea un estado de opinión nesta comarca de prestixio das comisións obreiras, de prestixio das persoas que estábamos ao frente das comisións obreiras e que permiten ir resolvendo con moito coste, con moito esforzo, con moito traballo, pois ir resolvendo as cousas. E cando chegamos ao ano 72, xa na comarca de Ferrol se había reivindicado os dereitos sociais e os dereitos políticos. Xa se había exercido a reclamación de un maior salario, de menos horas de traballo, etc., e tamén se había exixido que houbera libertades democráticas, que houbera dereito de folga, que houbera dereitos dos traballadores perfectamente necesarios, sin duda. Ás veces se pensa que o problema do 72 foi só un problema dunha negociación dun convenio, e o que había detrás de todo iso era a experiencia acumulada de batalla contra o franquismo, de reivindicación dos nosos dereitos, das nosas libertades políticas, sociais, culturais e nacionais. E digo nacionais entendendo que Galicia é unha nacionalidade histórica. E aquí quero incorporar unha anécdota, porque a principios dos anos 70, me parece que no ano 71, o que era jefe dos servicios secretos de Franco, o coronel San Martín, fai un informe para entregarlle ao goberno,
un informe donde valora a situación, se titula Informe Rojo de la Subversión en España. Chega a conclusión de que hai zonas do país que están perdidas para o réxime. E cando se refire a Galicia, di la ría de Ferrol e especialmente Bazán. É dicir, que eles xa eran conscientes de que habían perdido o control de determinadas zonas. E en este caso, da ría de Ferrol, especialmente Bazán. Non só Bazán, pero situaban como o eixe de toda a resposta de toda a oposición aquí. Esa idea, no fondo, lles leva a que, no momento que se produce a movilización ese 10 de marzo, ese 9 de marzo, pois inmediatamente toman unha decisión, que é cortar polo sano e botarnos a todos das empresas, é dicir, barrer todo o que había organizado. Por tanto, chegamos ao ano 72 e nos encontramos co seguinte. Se está negociando un convenio que había que negociar en Madrid, porque Bazán tiña 3 factorías, Cádiz, Cartagena e Ferrol. Eu fui un representante e negociador no ano 68 e observei, claro está, que donde as comisións obreiras tiñamos un peso decisivo, podíamos presionar a fondo. Pero a empresa utilizaba, diríamos, aos sectores, a veces mayoritarios, nos xurados de empresa de Cádiz e Cartagena, precisamente para ter maiorías que nos impedían a nos reclamar. Por tanto, no ano 72 xa temos unha experiencia. Vamos a negociar en Ferrol. E se non é posible negociar en Ferrol as 3 factorías, negociemos os traballadores de Ferrol dentro da factoría. Entón, esa experiencia de que hai que negociar cerca dos traballadores, hai que dar todos os días conta do que se negocia e do que se consigue, pois leva inicialmente a que o comité de empresa plantexe a idea de un convenio de factoría e a empresa acepta. Pero, sobre a marcha, se dan conta de que o peso que tiña a Comisión Obreiras en Ferrol era extraordinario e, por tanto, non podía aceptar e dou marcha atrás e se nega a negociar en esas condicións e quere que se vaya a negociar a Madrid. Durante 15, 20, 30 días hai toda unha serie de movilizacións, se suspenden as horas extras, se suspenden os turnos de 12 horas, é dicir, hai concentracións diante da dirección e, evidentemente, reclamando unha cousa que parecía elemental. Se estaba traballando en turnos de 12 horas. Entón, o que reclamamos era, antes da negociación, queremos que o que se cobre en 12 horas, que permitía ter algúns recursos máis para poder comprar cousas, se gane en 8 horas de traballo. E a empresa, evidentemente, non está disposta. É dicir, estaban sendo, de certo modo, desbordados, e o que plantexa en un momento determinado a dirección é temos que cortar a cabeza. Entonces, o que foi a dirección, un bon día, é despedir os representantes máis conocidos, máis cualificados. Manuel Amor, Río Bou, Couce, é dicir, toda unha serie de compañeiros que en ese momento estaban ao frente das comisións obreiras e nos representaban no xurado de empresa. Entón, empezaron a recorrer todo o recinto. Compañeiros, afora, que pasou isto? Afora. E mi madre que foi por... E salimos todos. Os 5.000 homens que estábamos traballando xa no Tajo, eu me acordo que estaba nas fragatas alá abaixo no fondo, 4 ali traballando, xo, Martínez, que sube, que pasa? Sube, todos para arriba, así. E claro, porque e para fora xa. Foi o 9, o día 9. O día 9, sí, o día 9 foi cando foi eso. E ás 5 da tarde, ali todos emitidiños, ali caladinhos, por ali todos apertujados, en isto sentimos un cornetín, aí ven a policía. Entón, bueno, entraron por unha porta a Trastillero, e outros entraron por la porta de abaixo do Arsenal, viñeron vindo, e nos cercaron a todos. Sí. Al tercer toque de cornetín, se non desalojen, entraremos aquí. O segundo xa entraron un bum sacado, pam, que lo fuimos de campana foi terrible. E ao salir, porque aquela porta era moi pequena, que depois a clausuraron, entón, subía así en rampla, e por lados tiña unha branda de madeira, a branda de madeira rompeu, caeu a mitad da xente abaixo, e cando saleu afora, estaba a policía afora, e viña que, bueno, non sabías que facer. Se comenta, esa tamén foi terrible, porque para chegar, a donde chegamos despois, houve que vivir ese día. O día seguinte, estou falando do día 10, chegamos, están as portas cerradas, nos concentramos diante dunha das portas da Bazán e salimos en manifestación hacia Caranza, donde nos íbamos a encontrar cos traballadores da Stan e de outros traballadores de outras empresas. A policía o que fai é impedir esa manifestación, en un momento determinado corta a marcha e cando os traballadores respondemos a pedradas e como podemos. Saca as armas, empeza a disparar, hai montóns de feridos, hai xente que di un número determinado, pero vamos, que pasaron de 100 os feridos sin duda ninguna, xa están mortos Amador e Daniel, inmediatamente se paraliza toda a población, traen policías de fora
e intentan por todos os medios paralizar aquelo. A partir de aí se desenrola a represión, somos detidos moitísimos traballadores de Bazán, de Estado, de outros lugares da comarca. Por outra banda, se inicia un proceso de despidos masivos que na Bazán, sobre todo, foi inmenso, e moitos de nós somos detidos e trasladados á cárcel da Coruña. Por a cárcel da Coruña debemos de pasar cerca de 100 personas. E ademais o régimen se aproveita para facer que demócratas e xentes loitadoras de diferentes ámbitos vinculados ao Partido Comunista ou non, pois sean detidos tamén e trasladados á cárcel. Pero claro, aqueles acontecimentos, primeiro, en unha ditadura xa con dificultades, con problemas serios, e ademais sendo a terra de Franco, tuvo unha repercusión internacional moito máis alá do que podíamos imaginarnos. Aqueles acontecimentos contribuíron a un debilitamento da dictadura, á creación de unhas expectativas de cambio superiores. Pero hai que dicir tamén que justamente o 10 de marzo do 72 foi, logo institucionalmente en democracia, definido como Día da Clase Obrera Galega, pero que ademais no mesmo ano, en Vigo, no mes de setiembre, se produce unha folga de gran envergadura superior a que se pode producir en Ferrol, pero sin mortos, que evidentemente eso é un elemento cualitativo. É dicir, que en marzo do 72 tuvo unha gran repercusión e ademais é un exemplo de determinación, de non tragar o que che mandan, de defender os teus intereses, independentemente xa do marco incluso institucional, sea a democracia ou sea a dictadura. Os traballadores necesitamos defendernos en democracia, sin dúda ninguna, pero moito máis en dictadura, moito máis cando se nos arrebatan os nosos dereitos. O AC en Ferrol viña de moito antes do que eu recorde, que viña do mundo agrario, e logo, a través da JOC e do AC, pois, tuve unha sorte de ir coñecendo o mundo obrero que tantas ganas nosotros tiñamos de conocer, porque nosotros fundamentalmente se era un clero rural. E o obispo Argalla, que tuvo a gran acerto de abrir Ferrol a unha nova forma de iglesia, e nós tamén tiñamos ganas de ser uns verdadeiros curas para todo o mundo, pero o mundo obrero en Ferrol marcaba moitísimo, non? Ferrol estaba fundamentalmente marcado por dúas clases sociales, a marina, que tiña moito poder, e o mundo obreiro, fundamentalmente liderado por Bazán e por tamén un pouco por Astano, e logo estaban os outros movimentos obreiros, ou o mundo obreiro, mellor dito, fundamentalmente desde o mundo da construción, do desarrollismo, o ensanche, todo eso. O obispo Argalla creou sobre unhas 25 parroquias en Ferrol, e o que fixo foi colocar ao frente delas os sacerdotes que viñan preparados de Europa e outros que non fóramos desas universidades, pero tiñamos moitas ganas de prepararnos. E logo fixemos estudios civiles. Era unha gran labor que desde a parroquia fomos capaces de ir liderando e de ir animando, pero non en cuanto que nosotros os curas nos tiñamos ao frente. Precisamente a JOC e o AC deu-nos a nosotros unha liña de formación pola acción. Recordaremos os militantes obreiros, aquel educador francés, o padre Lebret, a formación por la acción, que foi un gran orientador de todos nosotros nese sentido. Os curas que viñeron naquel tempo, precisamente, estamos a falar do final dos anos 60 e dos anos 70. E aí formamos o grupo famoso que lle chamaba do Cordón Roxo, que abarcaba o arciprestazgo San Rosendo, todo ao redor de Ferrol. E dai, precisamente, programado principalmente por Gabriel Vázquez Seijas e Chao Rego, formaron curas que eles foron recollendo, chamando, propoñéndolle ao obispo os nombramientos. Eu fun deles, Vicente, Couce aquí en Caranza, Cuco Ruiz de Cortázar, Aneiros, Sánchez Roibal, despois veño máis tarde Bernardo, Xaquín Campofreire. Estou a falar deses que formamos un grupo a finales dos anos 60. A parte do clero se definiu claramente nese punto, que foi o ano 68 coa relación da celebración do Corpus. Aí supuxo a ruptura da Iglesia tradicionalista coa Iglesia popular.
En esa celebración do Corpus, na concatedral, Martínez Aneiros fixo unha declaración e uns sermóns que foi o siguiente: se va a celebrar la procesión del Corpus y sería mucho mejor que el Santísimo fuera escoltado por obreros vestidos de buzo con herramientas y el soplete en la mano que por soldados con bayonetas y militares con medallas, ganadas en una guerra sin amor. Isto foi a declaración que espantou a todos os da dereita, non? Os militares e a celebración do Corpus, que se iba a celebrar precisamente sin forzas militares. Entonces eso supuxo despois a expulsión non, o cambio de obispo para San Sebastián, Gargaia ou Quechea, e aí comenzou, por así decirlo, a nosa unión e a noso esforzo grande por compartir a cuestión social nas parroquias. E non había obispo. Que xa estaba sin obispo, pero empezou aí, de tal forma que había consignas entre os curas, había consignas de facilitarlles, por exemplo, aos locales da iglesia a reunións clandestinas. Estábamos en convenio de que non podíamos ter un privilexio nós, senón que tiña que ser compartir para os traballadores. E Comisións Obreiras, que estaba máis ou menos dirixida polo Partido Comunista, pero indudablemente que era unha situación necesaria de transformación e de compromiso da Iglesia de base e a defensa dos traballadores. Todo o movimento cristián na cuestión social, que foi a OAC, a JOC, os cristianos comprometidos socialmente na clase obreira, por así decirlo, compartiron a loita obreira de alguna forma. Algunos separáronse, seguiron para a clase tradicionalista da Iglesia, que non quixeron saber nada, por exemplo, de comisións obreiras. Pero a maior parte, pois entraron dentro desa loita obreira na cuestión de eses puntos necesarios que compartía comisións obreiras. E todas estas formas de loita obreira que estuvera nos movimentos cristiáns, pois estaban certamente condicionados, criticando a situación do nacionalcatolicismo. Non sei que año foi, que foi cando Guerra Campos Sí, cuando se enfrenta. le pegó un retraso todo y los movimientos apostólicos desaparecieron. Desaparecieron por un tiempo. Entonces, la OAZ siguió a través de la editorial de CIS. Sí, Estaba ahí, entonces, a través de eso, siguió poco a poco, entonces otra vez volvió a resurgir eso, en el 72. Fue cuando empezó otra vez toda la OAZ a hablar. Y la JOT también, por ejemplo, aquí a nivel de Ferrol, de CIS, por decir así, quedó Alfonso Gil, el hermano Miguel, y creo que fue MSJ también, y quedaron ellos. Y después, en el 70 porque cuando fueron los hechos de Bazán, aquí OAZ era eso nada más, que aún no estaba la cosa, aún no había comisión diocesana. La comisión diocesana se fundó después ya, cuando esto se empezó otra vez a echar a andar, ¿no? Y echó a andar la OAZ a nivel nacional con 3.000 o 4.000 militantes, cuanto antes llegamos a ser 15.000. E despois chegamos ao 72. E no 72 foi realmente o golpazo terrible das mortes e a saída da homilía famosa e da defensa en favor dos obreros. Foi a homilía que claramente dixo non matarás. Unha homilía bastante larga, analizando todos os feitos terribles do 72, pero que a homilía dicía non matarás. Esa homilía que o obispo mandou ler en todas as iglesias foi lida no cinturón, pero nas iglesias do centro de Ferrol con a unha hora que non iba moita xente, houve lecturas que se fixeron no Carmen, por exemplo, en San Julián non se fixo, en outras iglesias dos frailes tampouco. E afirmou o obispo. Claro, foi firmada polo obispo, o ministro denunciou a Roma por esa homilía donde firmaba él con un rexeitamento pleno das forzas de orden público. Sí, non, eso escribiu el mismo, el fixo 2 libros, en un deles o conta. El día siguiente, que ocurre eso. Y o día 10, falando do día 10. Sí, entonces, por la tarde, os de Cáritas chamaron
a que viñeran uns cuantos ali para redactar un informe e querían que acabara rápidamente para mandarlo de forma secreta para que se coñecese a verdad e non empezaran a decir tonterías. Ali estuvo Anxe, foi en Cáritas, estaba Celso Domínguez, estaba Aneiros. Bueno, había ese grupo, fixeron un informe. E rapidamente Anxo recibiu un señor que veu de Barcelona, en avión, preguntou onde estaba Anxo, pola noite foi á súa casa e dixo, conta. Dixo, pois tamén termos un informe. Pois nada, este informe vou copiar todo e isto é o que vamos a contar nosotros. E por aí salía, xa. E despois a partir de aí para outros sitios. Sin embargo, en Madrid, o ABC sacou o primeiro un informe, pero non era ese, era outro informe. Como o ABC era de dereitas, moi de dereitas, pois entonces aí inventa cousas. E chama o da OAC de Madrid. E dice que se o de ABC está ben. Dicen que non, que para nada, que aquí hai outra cousa. Dixe, bueno, pois entonces vou ir, levou a Ferrol, levou o informe e xa reproduciu o informe e aí aparece xa a verdade do que vai ocurrindo. O sea que tamén foi moi interesante que os de Cáritas pois decidiran facer ese informe. Chegaba moitos cartos de fora. O sea, de fora había grupos de obreiros e sindicatos, incluso Suecia, Dinamarca, que mandaban cartos para as xentes que, ademais dos dous que, as familias dos dous que morreran, pois dos que estaban tamén na cárcel ou algúns que salieron fora. E a Iglesia non deixou de axudar, O dinheiro que se xuntou se levou a unha persoa, esa non a esa persona, pero sin embargo, todos os que andamos polas casas pedindo dinheiro, que fomos moitos, ese dinheiro todo iba para aí. E depois sabíamos que ese dinheiro chegaba ás familias. Chegou a familia de Daniel, chegou a familia de Amor, chegou a familia de todos os que estaban presos, porque a raíz deso xa colleron moita xente. Que aparte de dinheiro que chegaba por vía Cáritas, tamén había outra parte de dinheiro que chegaba desas personas á casa directa, que sin pasar por aí, que foi moito dinheiro, e tamén Vigo tamén, mandou moito dinheiro para aquí, porque Vigo tamén estaban pasando unha cosa parecida aquí. A recaudación, que estuvo unha gran parte en Cáritas, pois foi un servicio que propiamente non era a Iglesia oficialmente, senón que eran os que estábamos máis ou menos comprometidos de base para que se realizase eso. Entre eles estaba Aneiros, estaba eu, estaban todos os demais, pero quen levou a represión foi Antonio Martínez Neves e eu, que nese momento pois nos fomos para a cárcel como con todos en Coruña. Bueno, yo sumo a Vicente Couce, que estuvo un año pero eso foi anterior, na cárcel de Zamora. Sí, foi anterior, con relación ao 72. Nosotros fomos para a cárcel de Coruña, cando sendo curas estábamos asentos polo concordato de que os curas non tiñen algún delito, pois non iban para a cárcel común, senón que iban para un convento. Pois a nós nos meteron na cárcel común de todos, quebrantando o concordato. Ali en Coruña estábamos, pois, moitas decenas ali de xente. Coñecín todo o problema e toda a situación de obreiro. Realmente eu puxome ao tanto. Ali vin que a Iglesia de base fixo un servicio moi importante respecto a loita obreira. E Cuco, onde lo pondrías? Cuco Rei de Cortázar tuvo tamén represión, cando estaba en Madrid, levou unhas zurras que lle souberon a morte, sin duda. Reventaron con esa malleira. E, sin embargo, ele era un home pacífico, como estaba sempre servicial de todos. Cando iban a prender a uns e outros, ele estaba ali tamén. Cando viñan da cárcel, estaba ali para recibirlos tamén. E al juicio, armaba todo, llevaba todo, autobuses e venga para aquí. Era un dinamizador ao mesmo tempo. Nos espabilaba a nós tamén, e nos levaba con un sentido moi interesante. Consecuencias de todo este movimento nas parroquias, nas comunidades, houve, por exemplo, que se deu a cosa do movimento vecinal, deu un shock moi importante de solidaridade, de unión, pois deu unha vitalidade enorme de vecindade, na asociación de veciños.
o franquismo non as recoñeceu, facíamos actividades, promocións, sobre todo en sitios onde incluso non había alcantarillado, non había luz, non había situacións de mínimas o ensino, e tal, pois realmente houve unha loita, houve un despertar aí moi interesante. Outra cousa tamén que despertou, que foi a lingua galega, incluso en San Xoán facíamos clase, comenzamos a liturxia en galego e a celebración en galego, que dignificou bastante ese aspecto, que por outra parte foi mínima, porque sigue habendo unha iglesia bastante allea a cuestión de Galicia, da lingua. Houve unha vida promovida por esas comunidades de base, comunidade comunitaria nas parroquias. Realmente houve un despertar, eu notei moito en San Xoán, que a xente se vía con gusto o participar, por exemplo, da liturxia, e que iso lle levaba consigo o formar tamén irmandade no barrio, irmandade coa xente, non? Que aprendemos de todo aquilo? Ahora mesmo estamos a falar do sínodo, de camiñar xuntos, de aqueles anos, despois de toda esa traxedia, foron anos tamén de que a xente aprendimos, verdad? Aprendimos a convivir, a compartir, a ser solidarios. Acordaste cando facían aquí, celebraban a Eucaristía na casa de Vitoria e de Carmelo, no 10º, nós temos ido a algunha tamén. Era, inda que tiñamos medo, todos tiñamos medo que se soupera ou que aparecera a policía, ou que... Pero, sin embargo, había esa unidade na xente, que hoxe tanto botamos en falta, porque non hai esa... E hubo curas moi valentes. Pepe Couce, hubo moitos curas que ademais, curiosamente, visitaban as nosas casas, cenaban con nós, había esa relación de cercanía. Eu boto en falta, por exemplo, que antes nos arriesgábamos moitísimo, tanto a xuventude como a xente adulta. Nos metíamos e vivíamos os problemas do mundo obreiro de outra maneira. Sí. Eu recordo cando viñan os traballadores de Astano, que Astano está aí ao outro lado das vías, e viñan en manifestación e chegaban aquí e nos uníamos todo o barrio á manifestación de Astano. E íbamos cos nenos pequenos e todo, lá baixaba toda a xente, nos uníamos aquí todos xuntos e íbamos hasta Ferrol todos xuntos. Había unha preocupación pola seguridade, polos problemas do mundo do traballo que non a vexo hoxe. A xente vivía máis os problemas do mundo do traballo, do mundo obreiro, que non se vive hoxe desa maneira. Hoxe nos dan as noticias e, bueno, agora, olha, xa que houve unha manifestación, bueno, pero non nos preocupa como nos preocupaba antes os postos de traballo dos obreiros. Non nos preocupa. E eu recordo tamén, e valoro moitísimo, como se metían, como dice Tere, os curas se solidarizaban por completo con o mundo do traballo. Eu recordo ir á misa a San Juan, a iglesia, estar escoitando a misa, celebrando a Eucaristía e a Guardia Civil polo pasillo. Eu daquela era unha nena, era unha cativa que teria 17 anos ou así. E me daba unha impresión tremenda ver ao meu lado por ali polo pasillo. E digo, por que fan estes aquí? E que tiñan aos curas que eran máis botados pa diante, moi vigilados, moi controlados, incluso coa celebración da Eucaristía, fíjate ti. Sí, porque controlaban as homilías, o que decían, Claro. si, e a xente, os que íbamos, claro, os que íbamos á iglesia. Pero, sin embargo, foron curas comprometidos sempre, hasta que morreron. Como nos podes describir todo o que foi a folga do 72? Antes do 72 houve movementos incluso a nivel mundial, a nivel europeo, sobre todo o maio francés do 68, donde se reivindicaba un sentido da democracia real, auténtico. En España isto era máis urxente, dada a falta de liberdades, todo o proceso do franquismo e da ditadura. Citroën de Vigo propúxose a volta de vacacións no 72 dar un paso adiante e a ver si callaba un paro masivo
donde se poideran conseguir liberdades democráticas e ao mesmo tempo unha millora de tipo económico na retribución dos postos de traballo. Citroën respondeu drásticamente con peche, con despidos, e aquelo levou a unha movilización xeral e a unha prefolga xeral. É curioso que en marzo do 72, cando en Ferrol se producen as folgas dos hosteleiros, en Vigo hai unha resposta solidaria, Citroën non apoia, e despois, no mes de setembro, é cando Citroën propón unha serie de movilizaciones para conseguir unha reducción de xornada, que non se traballara los sábados, os salarios foran mellor, que as condicións laborales melloraran tamén, a seguridade no traballo, etc. Como eso é asumido por el conglomerado de empresas da zona de Vigo e comarca, como hai unha resposta positiva e como eso se fai duradero durante unha serie de días, unha repercusión de máis de 25.000 traballadores en folga en toda a zona de Vigo e comarca. Cando se consigue algo que ten un precio elevado en despidos, en diversas medidas de tipo económico, de tipo empresarial, ten tamén o seu contrapunto, que son o que se conseguiu de positivo. E iso sirve de base e anima a seguir aspirando a metas maiores. Salimos dos 72, por un lado, con moitos despidos, xente na cadea, pero ao mesmo tempo con forza e con visión de futuro para conseguir avances positivos en ese futuro inmediato, e así se conseguiron moitas cousas. Como participaban tamén as mulleres, os traballadores, colectivos de familias? Concrétanos un poquito que feitos de solidariedade así recordas. A mí me chamaba a atención esa participación e ese interés das mulleres, pero resulta que Vigo tiña fábricas, empresas típicamente da muller, como eran as conservas, como era outra serie de empresas donde eran maioría, como Álvarez, e esas mulleres tiñan xa unha vivencia que contaxiaba ás mulleres de outros traballadores pola convivencia nos barrios dos mesmos colectivos de traballadores en diversas empresas, e, polo tanto, esas mulleres estaban concienciadas e a hora de exercer a solidariedade lle resultaba moito máis factible que incluso os homes, e se creaba unha sinerxia máis espontánea e máis xenerosa, diría eu. Como vivistes ti dende a estrutura eclesial da diócesis de Vigo, como se implicou a xerarquía, o bispo, os cregos, as parroquias, no problema obreiro do 72? Hasta o 72 podíamos decir que había un clima un pouco de expectación e incluso de rexeitamento da participación dos curas, das religiosas, no mundo do traballo, no mundo popular, porque se identificaba moitas veces con tendencias de tipo político, pero eu penso que foi desaparecendo esa forma de ver a vida, observando de que a nosa posición era unha posición que respondía a un cambio de orientación desde o punto de vista religioso e que supoñía tamén un sentido de solidariedade coa situación real que vivían as familias, que vivían os traballadores. As mulleres en este sentido tuveron un protagonismo moi notorio e moi enriquecedor á hora de vivir a solidariedade. Como vistes a implicación dos grupos e movimentos cristiáns, como a OAC, a SON, Hermandades do Traballo, etc., nas loitas do 72? A mí me parece que foi unha intervención ou intervencións lóxicas dado o talante que queríamos encarnar como persoas de igrexa, que queremos o evanxeo e que queremos que a xente asuma como algo luminoso na súa vida. Esa participación na vida diaria, nos conflitos, nas situacións diversas, o víamos como unha necesidade e como unha vocación lexítima e natural e unha exixencia lóxica pola nosa parte. E moitos destes militantes de movimentos obreros cristiáns estaban tamén implicados nos sindicatos que estaban presentes na folga do 72. Contanos un poquinho como estaban. Estábamos nos sindicatos, pero dunha forma moi plural, moi comprensiva de todas as opcións. O importante non era esta sigla ou esta outra ou esta máis que aquela, senón de que houbera diversos organismos, diversas
ideoloxías, diversas fontes de inspiración que servían a un traballo común e a unha dignificación do mundo do traballo para todos, respetando as diversas formas de pensar, sin poñer enfrentamentos e poñer enemistades entre as diversas siglas, entre as diversas tendencias. Coméntanos un pouco aspectos de solidaridade, de unidade no movimento obreiro daquele momento das folgas do 72. A min era unha cousa que me resultaba chamativa ver como moitas persoas, moitos traballadores, sobre todo os máis concienciados e os máis comprometidos, poñían en risco o futuro da súa profesión, o futuro da familia, e se entregaban completamente á acción liberadora, á acción dignificadora do seu centro de traballo, da súa empresa. Se xogaban a vida día a día porque había un convencemento profundo e unha convicción de que aquelo era o correcto para poder avanzar nunha vida digna a nivel social, a nivel laboral. Darche as gracias, Benito, por esta aportación e únicamente, pois, se queres decir algo máis. A mí me chama a atención e me impresiona cando hoxe, por exemplo, nos comparamos con estes tempos atrás e decimos que hoxe en día hai unha apatía e hai unha falta de compromiso colectivo en favor de uns obxectivos de tipo social e que como que somos incapaces de reaccionar e de manter compromisos colectivos. Entonces, como que temos que despertar e volver a revalorizar a forza e o compromiso dos colectivos sociais. É dicir, temos que recuperar a unidade, a solidaridade, exactamente. A loita reivindicativa. Exactamente. Moi ben, graciñas, Benito. Soñemos juntos porque fueron precisamente los sueños de libertad e igualdad, de justicia y dignidad, los sueños de fraternidad, los que mejoraron el mundo. Y estoy convencido de que en esos sueños se va colando el sueño de Dios para todos nosotros que somos sus hijos.